Esta iniciativa tenga palabra o seu autor, señor Sánchez. Sí, o Partido Popular agora vai vir aquí a dar leccións de democracia e de demócratas. Pois, moi ben, claro, é que, mire, a determinada xente só ten a posibilidade, como non ten medios de comunicación, non ten diñeiro en Suiza, non ten amigos poderosos, pois ten, polo menos aínda por agora, mentras que vostedes non o impidan, o dereito a manifestarse e a chamarlle as cousas polo seu nome. Porque se a vostedes consideran que é antidemocrático chamarlles ladróns e corruptos, pois o que deben de facer é deixar de roubar e de corromperse. É o mínimo que pode ter un cidadán, o dereito a chamarlle as cousas polo seu nome. Se o señor Rajoy o declaran persona non grata na súa cidade, é o mínimo xesto democrático que hai que facer para señalar a unha persoa que en vez de gobernar para a maioría, goberna para uns poucos. É un debate moi interesante este, porque, claro, cando un escoita falar o Partido Socialista e o Partido Popular, se dá conta como chegou un momento, claro, que houve quen asumiu o fin da historia e de que non hai alternativa. Claro, eu nunca falo, impersonalizo cando fago calificativos. Eu creo que hai que pensar que é o socialismo, non? Claro, se o socialismo europeo asume os principios neoliberais, está deixando a moitísimos millóns de persoas sin unha alternativa. Despois, claro, o maquillaxe que lle poida dar unha alternativa dun partido chamado socialista ás súas políticas, chega un momento que non son suficientes. Entón, eu creo que habería que preguntarse o que significa o socialismo, non? Prexuízos e clichés é o que un rosario do que saiu aquí, autarquía, quen falou? O señor Trenor dixo ben, que nós non estamos en contra do intercambio de mercancías, de persoas. Vostedes de persoas sí que teñen, están prohibindo e poñendo fronteiras e vallas. Nos non, nos estamos a favor da absoluta libertad, da absoluta libertad. O que queremos decidir é quen decide como se fan eses intercambios, quen decide que tipo de agricultura temos no país. Señor Losada, eso é soberanía alimentaria. Quen decide, Monsanto ou un parlamento democrático e soberano? En Galicia hai que decir quen decide como é a nosa agricultura, e eu digo que se decida democráticamente. E se queremos Señor Sánchez, perdón, estás allá rematando o tempo. Sí, sí. E non se pronunciou todavía sobre as enmendas. Xa me pronunciei implícitamente. Polo tanto, rogolle que vaya preparando o remate. Implícitamente, non imos aceptar a enmenda, pero eso é o que estamos. Os clichés son os que recurren vostedes. O que vostedes chaman libre comercio, apropiándose da liberdade, como sempre, nunca foi libre, nunca foi libre. Aquí hai libertad só para as grandes empresas, pero non para os traballadores, que son os que se están opoñendo, en Estados Unidos tamén, en Estados Unidos e en Europa. Os traballadores que son os principais damnificados destas políticas. Cuestións objetivas, como é durante esta hexemonía neoliberal aceptada e asumida tamén polos partidos socialdemócratas, como foi a evolución do que é o capital e do que é as rentas do traballo. E esos son resultados de políticas concretas que acaban chegando á economía das persoas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Sánchez. Rematado o debate desta iniciativa.